Hola, buenos días. Dende aquí, do CPI Condecenosa de Ares. Damoslle a benvenida ao Día das Letras Galegas de 2013. O Día das Letras Galegas, deste ano 2013, está dedicado a unha figura central da literatura e do teatro galegos, Roberto Vidal Bolaño. Santiago de Compostela, 1950-2002. Destacou pola súa dramaturxia, mas tamén pola súa chega ao daquela emerxente audiovisual galego e pola súa implicación na profesionalización dun teatro propio e na lingua propia de Galicia, no que participou como actor, como director, como iluminador. É de destacar desta inmensa figura o seu compromiso co idioma. Non só toda a súa obra está escrita íntegramente en galego, senón que, se hoxe o teatro profesional funciona na nosa lingua, é grazas ás persoas que, como él, o construíron estreitamente ligado a ela. Pero que mellor ca él para que nos fale un pouco da súa vida? Hola a todos e todas, como ben sabedes, son Roberto Vidal Vidal Bolaño, Robert para os amigos. Xa que este ano se acordaron de min para conmemorar o Día das Letras Galegas, vou vos falar un pouco da miña vida. Empecé a traballar moi novo aos 12 anos acabados de cumprir. En recambio de pasapas de aprendiz administrativo, pasei a aprendiz de dependente, que ao dicir de moitos entón era un traballo de máis por mí. Nunca cheguei a saber nada de rodamentos, amortiguadores ou bienes. Pero iso, sí, pateei compostel en bicicleta dúcias de veces ao día durante un ano, repartindo pedidos ou indo facturar paquetes. Despois dos recambios, pasei as viaxes e traballei nunha axencia na esquina do desaparecido edificio Castromil, Viaxes Cantabria, creo que se chamaba. Votar 8 ou 10 horas ao día entre o remuño de xentes e aconteceres que daquela era o edificio Castromil, para min, entón, era como estar no centro do universo. Moitos dos personaxes das miñas obras son a relembranza de canto alí vin e vivir, tendo apenas 15 anos. O director de xencia era fillo dun obreiro de Habana, galego, como non podía ser de outro xeito, a que na revolución deixades en un peso. Antes de me dedicar ao teatro, pasaría por un maiorista de coloniais, o Beiro, polos electrodomésticos e as instalacións eléctricas da viña e pola banca, un banco hoxe inexistente de cuxo nome non quero lembrarme. 9 anos chegaría a permanecer en da viña, exercendo diferentes funcións de carácter administrativo, entre elas de cobrador de morosos, tema alrededor do que remataría deseñando unha serie para a televisión que nunca se fixo. Nunca cheguei a facer o exame de acceso na Escola Oficial de Cine, porque xusto ese ano foi fechada polo réxime. Tardaría ese tempo en saber que o feche era indefinido. Para cando o ensino regulado ao cine volveu reinstaurarse, fixo-o no marco universitario e no seo da chamada Facultade de Ciencias da Información. Nese momento, eu tiña a miña vida demasiado complicada, xa, e carecía da titulación exixida para o acceso á universidade. Sen o querer, vinme abocado ao autodidactismo, circunstancia que hoxe en día non lamento, aunque me teña fechado non poucas portas. Formei parte do denominado Grupo Abrente, que a partir da década dos 70 renovou e actualizou tanto a escrita como as representacións dramáticas galegas. Todas as miñas actividades xiraron sempre, e en exclusiva, alrededor do teatro. Desde a creación do Grupo Antroido, en 1975, até a miña compañía actual, Teatro do Aquí, pasando pola breve experiencia da cooperativa Teatro do Estaribel. En 1978, din o paso definitivo que levou as xentes do teatro galego a se transformaren en profesionais. A miña produción estivo caracterizada polo compromiso co país e a lingua, a experimentación estética e o diálogo coa tradición, tanto culta como popular, literaria e histórica, social e política. A verdade é que traballei arreo, pero tamén pasei no ben, porque fixen o que máis me gustaba. En fin, como non quero daros máis alegría, se queredes saber máis sobre mí ou sobre